gracias por acompañarnos, Ose, en esta presentación de un sueño que son los caminos y rutas que pasan por la provincia de Pontevedra. Nos regalamos experiencias, regalamos momentos, regalamos cultura, regalamos enogastronomía, regalamos hospitalidade, regalamos una forma de vivir na que as persoas que veñen a facer os camiños na provincia de Pontevedra poden vivir experiencias únicas. Permítanse sentir, experimentar emocións e soñar cunha provincia onde poderán atopar o seu propio camiño. O vemos. Non só hai un camiño, senón cinco oficiais e varios itinerarios culturais, ademais de todos aqueles que podes construir coas túas propias experiencias. Nas Rías Baixas, na provincia de Pontevedra, temos un soño que regalar.